das grandes ventaxas, unha delas tamén que ten o rural, é o entorno, non só o entorno familiar, sino o propio entorno social. Creo que agora mesmo que nos falta é unha maior imaxe de dignificación do rural. Creo que durante moito tempo igual a imaxe que se trasladou desde o propio medio foi un pouco, non foi todo dignificante que debería. Moita xente non lle gusta ser libre, non lle gusta ser dueña do seu tempo, prefere que lle organicen a vida. Agora nos sentimos moi orgullosos e moi contentos de poder demostrar que no rural non só se pode emprender, sino que realmente pode haber, como de feito está habendo, moitos casos de éxito. Ao final, creemos que se non lle damos a oportunidade, se non creamos outras opcións, o territorio que intentamos manter desfaise por si mesmo.